Miguel, dixéronme por aí que tiveras un problema no aeroporto e que casi te arrestan por culpa do té con gotas. Que hai de certo niso? Quen cho dixo? Bueno, dixeches mo ti, era por facer un efecto dramático. Contanos, sí, que pasou? Pois, a ver, foi moi gracioso, de feito, e tivo unha segunda parte. Pois o que aconteceu foi que hai unha semana e pouco, no aeroporto de Stansted, aquí en Londres, eu trataba pois, de vir a Galiza por unha semana, e no control de fronteira, pois resulta que pararon a miña mochila, estaban pasando o escáner, e parouse toda a liña do escáner por culpa da miña mochila. O de seguridade comezou a preguntar se alguén estaba agardando por un portátil negro, e eu pois non lle din importancia deste tipo de situacións nas que diste, bueno, fixen este control 1000 veces, nunca tive un problema, desta volta non vou ser eu. Pero despois de 5 veces, pois dinme conta de que probablemente fora por min. E efectivamente, dixenlles que sí, que estaba esperando por un portátil negro, dixeronme, este? E eu, sí, veñen por aquí un segundo. E meteronme pois nunha garita con dúas persoas de seguridade que moi amablemente comezaron a preguntarme por absolutamente todo o que levaba na mochila. E máis concretamente, por algo sospeitoso, que eu dixenlles que era un micro, e que eles non acababan de crer. Entón, bueno, pois nada, ao final o que fixeron foi preguntarme por absolutamente todas as pertenzas que levaban nesa mochila, pasaron o control de drogas ou explosivos a absolutamente todo. E nada, resulta que ao final o problema era o micro, que lle resultaba sospeitoso e que no escáner parecía un explosivo. Entón non sei se é que a min me viron cara de potencial terrorista, quero pensar que non, porque non sabían de quen era a mochila, pero sí, bueno, eres bastante moreno, Miguel, igual aí foi sí. Tamén a cuestión racista. Sí, pero non, porque neste caso non sabían quen era o dono do micro e por iso estaban preguntando. Pero bueno, ese foi o episodio en Londres e tivo a súa cara B en Santiago, onde pasei o micro, igual, xa, desta volta xa o saquei da mochila, puxeno na bandexa, e o de seguridade, cando pasei e fun recoller a miña bandexa co micro, díxome, eso que levas aí, que é? E dixen eu, é un micro. Mirou a pantalla e dixo, carallo. Porque era así grande, non? Porque non era un micro habitual. E nada, e deixoume pasar, non collou o micro, non abriu, así que, bueno, a parsimonia, non? Do control en Galiza fronte a exhaustividade no Reino Unido, as dúas caras dos controles aeroportuarios. Entón sabemos que se en algún momento alguén quere introducir algún explosivo nun avión, é máis doado facelo desde Santiago que desde Londres. Sí, efectivamente. Se queres atentar, sai desde Galiza. Pero bueno, iso xa se sabe, iso está claro. Pois bueno, afortunadamente non temos que facer unha campaña de recollida de fondos para liberar a Miguel, Free Miguel. Alégrame saber que estás... Ou liberar o micro, sí, casi... Que bueno, estes son os micros vos, que foron a basta. Claro, claro. Pero bueno, alégrame que todo, tanto ti como o micrófono, esteades ben. Así no que, fondo alegraste máis polo entramos micro, co podcast de hoxe. Eso quedaría feo dicirlo aquí ahora en alto e grabado, pero bueno. O micro ten moito valor. Pero nada, hoxe no podcast desta semana imos falar de galego en Londres. Dentro intro. Think about Brexit. What's that? Like, put your flags away, you're leaving, and take them with you if you are leaving now. With the light, with the music, very welcome everybody here. You're joking. There's too much politics going on at the moment. Hi folks, I've developed mild symptoms of the coronavirus. The nose to the left, 432. Would you like a cup of tea? Yeah, sure. Go on, have a cup of tea. Thank you. Hoxe imos falar dun asunto que levaba moito tempo na nosa lista de potenciais episodios, eu creo que xa desde o comezo do podcast. E fuchedes moitos os que suxeríchedes no pasado que tiñamos que falar disto. Imos falar de Galego en Londres. Que é Galego en Londres? Pois é un proxecto educativo que, resumidamente, o que quere é tender pontes entre unha aula de galego nun colexio en Londres e Galiza.
E Galiza non só no territorio da comunidade autónoma galega, senón na diáspora galega que vive actualmente en Londres. Este proxecto, como digo, nace relacionado cun aula de galego, coa aula de galego do Instituto Español Vicente Cañada Blanch, que está aquí en Londres, que forma parte da rede de colexios do Ministerio de Educación Español e que é, bueno, pois un caso prácticamente único no mundo de aulas onde se ensina galego pois de forma formal. Existe o caso do Colexio Santiago Apóstolo en Bos Aires, pero este colexio é privado ou polo menos non forma parte da rede do Ministerio de Educación Español. É moi interesante tamén pensar onde está situado este colexio español Vicente Cañada Blanch. Está no barrio de Portobelo de Londres. Se coñecedes un pouquiño a historia recente desta cidade, pois posiblemente saberedes ou escoitaríades falar que Portobelo é, digamos, o destino histórico da emigración galega, particularmente nos anos 70. É ali onde hai ou onde houbo moitos comercios, moitos lugares icónicos ou emblemáticos para a comunidade galega, e onde están os supermercados españois, e onde está, por exemplo, ou onde estaba, por exemplo, o mítico bar restaurante en Galicia, que pechou hai uns anos e agora é propiedade de Ed Sheeran, o cantante, pero é un destes lugares con moita historia para a comunidade galega. E tamén durante moito tempo este Instituto Español Vicente Cañada Blanch estivo prácticamente dominado polos descendentes desta emigración galega dos anos 70, ainda que agora non é tanto así. Esta, digamos, impronta histórica é o que levou a que dentro das aulas que se ofrecen estea o galego, non está o catalán, non está o éuscaro, só está o galego precisamente como mostra pois deste impacto da comunidade galega no barrio de Portobelo en Londres. Este proxecto galego en Londres, do que falabas hai un momento, Miguel, nace hai alrededor de 10 anos, non a aula de galego, senón o proxecto galego en Londres, nace alrededor de 10 anos da man de Xaime Varela, do profesor Xaime Varela, un pouco como resposta ao pouco interese que había nas clases de galego no Cañada naquela época. Eu cheguei a setembro do 2010 ao Cañada cunha situación para a área de galego realmente complicada a nivel interno, moi complicada. Ata tal punto que cheguei ao centro este e dixéronme que non había alumnado de galego. Cando eu levaba unha lista da anterior profesora, Teresa Fandiño, dos alumnos que presumiblemente ian continuar, que la deixaba e que ian continuar coa materia de galego. Resulta que non había ningún matriculado en lingua galega. Tiven que estar chamando ás casas porque tiñan os teléfonos deles e bueno, foi bastante sorprendente porque os pais ou eles mesmos dicíanme que desde o centro se lles decía que non se ofertaba a materia. Bueno, cosas internas dos centros que agora tampouco vale a pena afondar niso. En calquera caso, ao final sí, conseguín ter algún alumnado. Entón, eu cando vin o panorama que tiña, bueno, pensei que tiña que ser un pouco diferente, porque senón seguramente o ano próximo ia verme nunha tesitura semellante, non? Este é Xaime Varela, que foi o profesor que levou a aula desde 2010 a 2015, e que tamén, bueno, pois foi un pouco quen levou os primeiros anos dese perfil de Facebook de galego en Londres, que se convertiu pois nunha referencia, nun punto de encontro da comunidade galega aquí, porque claro, cando os galegos emigran, bueno, os galegos e xente de outros lados, pero especialmente os galegos, pois o que fan é organizarse, crear páxinas de Facebook, crear grupos, pois onde se fala de calquera cousa, onde se fala, pois, tivechedes problemas co voo a Santiago a semana pasada, ou cociño caldo a semana que ven, se alguén quere que me avise, ou certo colectivo pois organiza unha proxección de cinema en galego, o que sexa. Pois agora mesmo en Londres hai, por así dicilo, cando alguén chega a dous grupos principais, galegos morriñentos, e este galego en Londres que creou Xaime alrededor desta aula de galego.
fíxose moi popular, pero inicialmente non naceu con esa intención. O seu éxito veu un pouco por casualidade. Estaba nunha clase de bacharelato con dous alumnos que ainda andan, ou con varios alumnos, 3 ou 4 alumnos que ainda andan por Londres, e recordo que me empezaron a falar de Facebook. Eu sabía o que era Facebook, pero non tiña Facebook. Pois tens que facer un, non me deades a lata, que sí, profesor, que sí, que despois comunicámonos polo Facebook, que tal. Bueno, convenceronme cun ordenador portátil nunha clase pequena, porque eran moi poucos alumnos, foron eles os que me abriron a conta de Facebook, que decidiron eles que se chamase Galego en Londres. Bueno, e a partir de aí empecé a ver como se manexaba as posibilidades e demais. Empecé poñendo as tarefas polo Facebook. Eu sabía ou lera algún compañeiro do meu que lle poñía as tarefas ao alumnado polo Facebook. E eu dixen, bueno, vou ver se estes estaban tan entusiasmados con que eu dixen a conta, a ver como responden agora se eu lles poño as tarefas por aí. E ben, foi ben a cousa. Evidentemente son un tipo de tarefas moi especial. Pensa que non lle podes poñer unha tarefa con a resposta exacta, porque o segundo xa copiaba o primeiro. Entón teñen que ser unhas tarefas con as respostas abertas, tipo, comenta este vídeo, que che pareceu tal cousa. Pero claro, cun nome tan neutro como Galego en Londres, particularmente tendo en conta o que era Facebook aló polo ano 2010, pois moita xente comezou a agregar, como amigo daquela aínda era un perfil, non era unha páxina, a este perfil de Galego en Londres. Se ti estás fora, se ti estás en Londres, se queres coñecer outros galegos ou saber o que pasa, pois agregabas a esta persoa e non necesariamente, ou todo o mundo non necesariamente sabía que este era o perfil dunha escola. Ben, o que me sorprendeu é que, como se chamaba Galego en Londres, ao cabo de pouco tempo empezou a sumar xente, entre outras cousas porque eu creo que tamén desde o perfil de Galegos Morriñentos en Londres xa se fixeran eco de que detrás de Galego en Londres estaba o profesor de Galego do Cañada. Entón empezou a chegar certas peticións de amizade, porque direiche que este primeiro Galego en Londres, primeiramente, foi un perfil, non foi unha páxina. Entón empezaban a chegar peticións de amizade de xente que eu vía que estaba en Londres, 5, 6 cada día, era así constante. E eu empecé a ollar os perfis e empezaron, realmente eran todos perfis moi interesantes, non? Eu, porque son curioso por natureza, estaba ademais comezando con isto. Houve un día que eu puxe unha tarefa que foi como un día clave para mí. Eu recordo que era que tiñan que comentar, os alumnos tiñan que facer un comentario sobre un vídeo de Mercedes Peón. Entonces houve unha persoa nos comentarios que me puxo: mira, isto temos que facer todos. E dixen, ui, é verdade, eu xa non sabía nin o que era un subgrupo, nin nada disso, nin unha lista. Non, só é aí para os meus alumnos e tal. Entonces empecé a ver que había outras posibilidades de traballar coas redes sociais e non só no centro, senón tamén fora do centro, con xente de fora do centro. E foi deste xeito como Xaime Varela, a través do perfil Galego en Londres, foi descubrindo toda esta rede de profesionais ou de talento galego que estaba vivindo en Londres. E a raíz disto comezou a organizar toda esta serie de charlas que se chamaban Encontros no Cañada, no cal convidaban a distintos profesionais de moitos sectores a que fosen ao Colexio Español a falar a aula de galego, pois do que estaban facendo, do que facían na súa vida profesional e facelo en galego. Iso implicou pois que por esta escola pasaron xente que falou de neurociencia, xente que falou de enfermaría, xente que deu talleres pois de animación. Toda esa diversidade de perfis profesionais que existen a día de hoxe en Londres permitiu que os alumnos de Galego do Cañada puidesen descubrir dúcias e dúcias de persoas moi talentosas e que comunicaban a súa profesión
en galego, que era algo pois bastante novidoso para un aula deste tipo. E ao mesmo tempo que o Cañada, digamos, se nutría desta rede de profesionais galegos, tamén serviu pois para que a través deste perfil de Galego en Londres se comezase a difundir todos o traballo absolutamente abraiante que se facía o que facían galegos e galegas nesta cidade ou neste país. Entón, Galego en Londres, a maiores de ser un proxecto educativo, rematou sendo un punto de encontro, un punto de información para moita xente da comunidade galega, que se querías saber tanto que facían outras persoas da comunidade como para informarte pois as actividades, digamos, culturais que se realizaban dentro da comunidade, tiñas que ir a Galego en Londres. Así é, no corte que ides escoitar agora, é como define Begoña González, que foi a profesora da aula de galego nos últimos 5 anos, entre 2015 e 2020, que recolleu o testemunho de Xaime Varela e que acaba de rematar agora a súa estadía en Londres. Que era un proxecto que basicamente eu entendo como unha ponte entre a escola e o mundo, unha maneira de conectar o que se aprende dentro da aula co que se vive fora, cunha comunidade que vai do pequeno, a comunidade galega de Portobelo, a comunidade galega en sentido amplo, a comunidade galega de Londres, a comunidade galega de Galicia, a comunidade galega internacional, a dos emigrantes que enchen tantas cidades, e que esa utilidade ou esa ilusión que lle xeraba o proxecto facía pois que fosen con máis ganas as clases de galego. Era un proxecto moi emocionante, polo tanto non duvidei en ningún momento en mantelo vivo, en darlle pois apoialo como podía, non? Pois desde a miña personalidade e o que eu sabía facer. Pero esta iniciativa non só foi útil para poñer en contacto os estudantes de galego en Londres coa comunidade galega na diáspora, senón para poñelo en contacto pois con moita xente do mundo da cultura galega, porque por ali pasaron xente como a poeta Yolanda Castaño, como Luarna Lubre, como Sés, como Xavier Díaz, como Uxía Senlle en Arf, quero dicir, unha programación cultural case que de elite. Eu lembrome dos meus tempos nun colexio concertado na Coruña e nin por asomo tivemos a visita de xente do panorama cultural. De feito, eu creo que así a única celebrity da que me lembro era o escritor español Lorenzo Silva, que tiña unha columna en El País semanal, e iso é o meu grande recordo de xente do mundo da cultura no meu colexio. Pero bueno, en fin, toda esta xente pasou por ali, cantou, contoulles a súa experiencia, faloulles da súa vida profesional, pero é certo que polo que nos contou Bego había especial interese naqueles que traballaban no mundo da música tradicional. Bueno, a min sempre me deixaba abraiada que, porque levaba moita xente que representaba, pois, digamos, de alguna maneira o progreso, non? Pois xente que facía cosas que a priori conectaba moi ben coa alma adolescente, pois que sei, xente que facía efectos visuais co ordenador e que, bueno, pasaban moi ben con eles e tal, pero a min non deixaba de abraiarme o éxito que tiñan as actividades que tiñan que ver ca música tradicional. Entón, si ves a ilusión que lles facía, porque nós intentábamos dialogar de alguma maneira coa xente que pasaba, non? Entón, sempre facíamos algo. Pois, por exemplo, cando veu Xavier Díaz, nós preparamos varias pezas do seu disco e tocaron a salica pandeireta os alumnos, ou cando veu Luarna Lubre, pois prepararon con violín, guitarras, piano e outros instrumentos, pois o son do ar, algunha outra canción. Sempre facíamos algo, aparte de asistir como público. E a música tradicional era o que máis ilusión de xeraba. E a min deixaba abraiada. A verdade é que o Instituto Vicente Cañada Blanche e a súa aula de galego case teñen mellor programación cultural que a CRTVG da Xunta de Galicia. Pero bueno, hai que ser xustos. A Xunta de Galicia financia esta aula porque paga fundamentalmente, tamén hai unha parte que cubre o Ministerio, pero cubre fundamentalmente o salario do profesor ou profesora de galego. A Xunta de Galicia, a fin de contas, financia moitas cousas. Eso sabémolo todos os que vivimos moitos anos en Galicia, pero hai unha cousa que a Xunta de Galicia non financia. E esa cousa que non financia é o Té con Gotas. O Té con Gotas somos un podcast independente
que todos os ingresos que temos veñen de vos, da nosa comunidade. Así que se queredes apoiar isto que estamos facendo para que sigamos con esta programación en aberto que temos cada 15 días, pois só tedes que ir a patreon.com/tecongotas e coller unha suscripción mensual. E con isto, pois teredes tamén acceso a un podcast en exclusivo que sae cada 15 días, así que poderedes escoitarnos falar dos distintos asuntos que cubrimos sempre no podcast pois todas as semanas. E desde un pequeno precio pois que oscila entre as 2,60 libras ou euros ao mes, pois ata 10 como moito. Así que nada, se queredes apoiarnos, recordade patreon.com/tecongotas. Iso, apoiádete con gotas. E bueno, fin da cuña publicitaria e agora voltamos a explicar máis sobre galego en Londres, porque, claro, algúns preguntaredes vos, e que tipo de alumnos van a estas aulas de galego ali en Londres? Pois é un perfil moi variado. Hai xente, alumnos que naceron en Galiza, pero que emigraron ao Reino Unido nos últimos anos, pois por causa de que os seus pais viñeron aquí por motivos laborais, especialmente despois das últimas crises. Despois tamén hai rapaces que naceron no Reino Unido, pero que mamaron a cultura galega desde nenos, que son fillos de pai, nai ou pai e nai de Galiza, que na súa casa falan galego, e que se sinten moi vinculados co país, que manteñen a súa variedade dialectal, por exemplo, da Costa da Morte, a pesar de que só van por ali pois un par de semanas ao ano, en verán. E logo tamén hai outros que non teñen ningún tipo de contacto familiar con Galiza, pero que se viron simplemente pois arrastrados polos seus compañeiros ou pois por curiosidade. O galego é unha asignatura optativa no Cañada Blanch, as outras dúas alternativas son reforzo do castelán e reforzo das matemáticas, pero bueno, aínda así hai algúns que deciden descubrir a cultura galega a pesar de que non tiveron contacto familiar no pasado. É dicir, podías ter cursos enteiros nos que non houbera ningún só galego, e despois outro ano, outro curso, pois o curso inferior no que houvese pois o mellor nun grupo de 20, pois 10 galegos. Entón, claro, pois ao mellor atopabaste con que as referencias culturais, lingüísticas, etcétera, non? Da cultura en sentido amplo, da maneira de ser, o sentido do humor, pois duns rapaces de primeiro da ESO eran totalmente galegos e os de cuarto falabas de Galicia era como lles falaras da China, é dicir, descoñecían o máis básico. Pero o que sí que me atopei é que entre os rapaces non galegos non había absolutamente ningún prexuízo a hora de aprender a nosa lingua. E mirábana como outra máis, e nin os seus pais, nin eles mesmos tiñan pois este prexuízo que temos moitas veces nós na propia Galicia con respecto ao noso. Eles aprendían como unha lingua máis e interesábanse por ela como unha lingua máis. O proxecto galego en Londres leva existindo pois prácticamente tanto tempo como levo eu no Reino Unido, 10 anos. E realmente neste tempo convertiuse nun auténtico referente, nun dinamizador non só evidentemente para os rapaces e as rapazas que cursan galego no Cañada, senón para toda a comunidade galega. Era ese punto de encontro o que todo o mundo ía cando quería saber algo do que se estaba cocendo na comunidade. Era un xeito de descubrir novo talento, de descubrir que estaba facendo outra xente como a ti. Era unha auténtica voz, casi un espazo de networking, non? Para a comunidade galega. É un proxecto super interesante que eu creo que nos marcou moito aos que pasamos por aquí nesta última década. Agora, desde hai, pouco máis dun mes, entrou unha persoa nova que recolle o testemunho pois de Xaime e de Bego. Veremos tamén cales son as novas ideas que trae pois para aula de galego. Nos aquí no Te con Gotas sempre lle daremos un espazo a todas as persoas que traballan na comunidade ou dinamizando a cultura galega en Londres. Pero bueno, ata aquí chegou o podcast desta semana. Se queredes, podedes nos seguir nas nosas redes sociais, en Instagram, en Facebook, en Twitter. Lembrade pois que vos podedes suscribir a este podcast en calquera plataforma que utilicedes para seguir os vosos podcasts. Se non, falamos en
par de semaniñas.